Nesta asamblea de hoxe, basicamente o que se levou a cabo foi a aprobación da nova convocatoria de axudas do programa LEADER para esta anualidade 25-26, que contamos con nesta ocasión con un importe aproximado de axudas alrededor dos 2 millóns de euros. Tuvemos un pouco intercambiando opinións con todos os representantes, tanto dos sectores productivos como dos non productivos, en canto a cal vai ser esta nova estrategia, que ventaxas comparativas ten con respecto a anteriores convocatorias e animar tamén a presentación de proxectos que, tal como estipula este GDR Salnés Ullaumia, fixen población o territorio e generen tamén emprego. Considero importante a labor que se ten desenvolvido ao longo destas últimas convocatorias que levou a cabo este GDR Salnés Ullaumia en temas que son importantes para o noso territorio. Hai, sobre todo, tres líneas fundamentais. Unha delas é o fomento do turismo sostible e tamén un turismo de calidade, o fomento tamén de actividades agrarias e tamén actividades de transformación que fixen población e generen riqueza dentro do noso territorio, e tamén esa promoción de todos estes proxectos a través de novos emprendedores que cada vez máis se achegan ás oficinas do GDR Salnés Ullaumia a recabar información sobre estas novas convocatorias e que ventaxas lle pode supoñer.